novo programa de Saúde e Terra que recibe a Ledicia Costas, escritora galega. Empezou moi nova que escrita, autora versátil que transita entre diversos temas, estilos e xéneros. A súa primeira novela foi publicada no 2000, Unha estrela no vento, libro que escribiu cando era un adolescente. Mentras estudaba Dereito, ganou diversos premios literarios. Nos últimos anos recibiu importantes recoñecementos como o Premio Merlín de Literatura Infantil, Premio Nacional de Literatura Infantil e Xuvenil ou o Premio Lazarillo, entre outros internacionais. Non sabe cantas historias lle quedan por escribir, espera que varias, e a súa intención é seguir dando o mellor dela en cada novela, en cada libro, porque as mellores historias considera que son as que se escriben coa cabeza, pero sobre todo co corazón. Con todas vós, Ledicia Costas. É unha realidade que temos un sistema literario onde as mulleres, autoras mulleres, teñen un gran peso e a día de hoxe un gran recoñecemento que tivemos que gañar a pulso. Isto non sempre foi así. Nós tivemos que gañar o noso espazo, gañar a nosa visibilidade. Isto foi unha carreira de fondo. Moito lle debemos ás que fixeron este traballo antes que a nós. Tamén é certo que a día de hoxe seguimos sufrindo algún tipo de situacións que agardo que as autoras do futuro non teñan que pasar por elas. Pero tamén é verdade que temos unha rede magnífica de autoras que nos apoiamos unhas ás outras. Eu creo que ese concepto de sororidade existe dentro do sistema literario galego e creo que é moi importante falar del e facer referencia. Para min o grande reto é a profesionalización, pelexar pola profesionalización. Por desgraza, queda moitísimo por facer. A meirande parte de autoras e autores galegos viven nunha situación que eu creo que podemos cualificar como precaria. Están aí os datos recollidos no libro branco, a porcentaxe de persoas que podemos vivir da literatura é moi escasa, a cantidade que recibimos anualmente en concepto de dereitos de autor, por desgraza, dista moito aínda de ser unha cantidade digna. Nese sentido, temos un camiño aínda moi longo por percorrer. Tamén creo que se foron facendo avances. Eu nazo nunha familia obreira, de feito, fun a primeira muller da miña familia, tanto por parte de nai como por parte de pai, que accedeu á universidade. Na miña infancia vivín a cabalo entre o barrio de Lavadores e Beade, é dicir, fun unha nena de extrarradio que me criei no rural galego e ata o día de hoxe, agora, a día de hoxe vivo no barrio de Navia, que é unha especie de micromundo. Eu considero este barrio como unha mini cidade dentro dunha cidade máis grande. O meu apego ao mundo rural é rotundo. Lavadores era unha aldea? Lavadores é un lugar, un espazo que hai aquí en Vigo, unha parroquia que está nun extremo da cidade. Sucede que cando cumpro 7 anos, a miña familia decide trasladarse a outro extremo de Vigo, a outra punta. Nos mudamos a Beade e aí vivín outros 7 anos da miña vida. Curiosamente, isto foi como unha experiencia de ir e volver, porque 7 anos despois, parece que as cousas importantes me van sucedendo cada 7 anos, volvemos outra vez ao barrio de Lavadores. Lavadores era aldea e Beade tamén. De feito, vivindo na cidade de Vigo, eu asistín á matanza do porco, vin como viña un home a capar os gatos do barrio. Nun principio, aquelas imaxes
sí que me producían moitísima impresión, porque era un mundo para min con 7 anos absolutamente descoñecido, pero tamén de algún xeito estou agradecida de ter chegado a él vivindo nunha cidade como Vigo. E logo en Beade criei-me no monte, estábamos sempre na rúa, había horarios, claro que había, pero era raro que estivésemos uns nenos e nenas na casa das outras. O habitual era pois correr, gabear polos piñeiros e polos eucaliptos. A verdade é que creo que tiven unha infancia completamente libre nese sentido e estou moi agradecida de que así fose. Toda a miña familia paterna eran mariñeiros, xente do mar, xente con pouca formación académica, escasa, nula, nalgúns casos. E logo, por parte de nai, pois unha cousa bastante semellante. O meu avó era cristaleiro e logo teño outro oficio que simultaneaba, arranxaba aparatos eléctricos, sobre todo televisores e aparellos de radio. E era como un médico. Recordo que tiña un maletín negro e collía as súas ferramentas, enchía o maletín e marchaba ás casas dos veciños para arranxar os seus televisores. E lembro que ás veces eu estaba na rúa buscando, procurando en que tellado estaba, porque ás veces subía aos tellados para mover as antenas e me parecía bastante sorprendente aquilo que el se dedicaba. Logo tamén tiña un taller na súa casa que sempre estaba pois absolutamente cheo de cables, de máquinas. El no seu cuarto tiña 2 televisores, un enriba do outro, e ia alternando. Cando non lle gustaba o que poñían nun, pois baixaba o volume e miraba outro. Entón vía as 2 teles de maneira simultánea, que era algo que sempre nos facía moita graza. Había televisores en todas as estancias da súa casa a gas no cuarto de baño. Non lle chegaba cunha soa canle de televisión que tiña que ter 2. Sí, era moi curioso. Eu creo que realmente non prestaba atención, non era quen de centrarse en ningunha, pero algo que nos facía moitísima graza, sobre todo a miña irmá e máis a min, sí. Ti estudar Dereito, pero imagino que a afición pola escrita ven de antes, non? Primeiro como lectora, seguramente. De pequena escribías e xogabas a ser escritora ou apareceu de xeito natural? Sempre fun unha nena super lectora. Se algo me facía sentir ben era ler libros. E o meu paso da lectura escrita foi algo como moi natural. Eu lía moitos libros e con 8 ou 9 anos empecé a experimentar e a escribir os meus propios textos. Ao principio eran poemas moi curtiños, textos de 2, 3 parágrafos. Descubrín que aquelas emocións que eu sentía lendo libros pois eran as mesmas cando escribía, pero mesmo amplificadas. Entón seguín experimentando, xogando coas palabras, gustábame moito ter sempre un dicionario a man e ir aprendendo cada día, poñíame retos, pois hoxe vou aprender 3 palabras e teño que usalas pois tantas veces ao cabo do día. Iso facíao con 7, 8, 9 anos. Poña as palabras do dereito, do revés. Xa cando entrei no instituto, en secundaria, sí que asumín o reto con 13, 14 anos de empezar a escribir as miñas primeiras noveliñas. Con 16 anos escribo Unha estrela no vento, que é unha novela que sae publicada como 3 anos despois, aproximadamente, no ano 2000, e coincide coa miña entrada na universidade. É dicir, eu xa tiña varios libros escritos antes de matricularme na carreira de Dereito. Por que estudei Dereito e non outra carreira? Porque non existe a carreira de escritora, non existe esa posibilidade, esa formación reglada, académica como tal. Entón, por descarte, acabei estudando Dereito e recoñezo que estudei Dereito como podía ter estudado calquera outra cousa. Non me interesaba demasiado. De feito, aquí está a proba. Eu acabei
deixando o dereito pola literatura, que foi a mellor decisión que puiden tomar na miña vida. Converter aquilo que sempre foi a miña paixón na miña profesión. E por outro tes sempre un pouco de medo, porque non sabes que vai pasar con ese libro, si se vai recibir ben, si vos vai gustar, si non. Entón aí é como hai unha mestura de sensacións. Neste país, vivir da escrita é complexo. Ti si podes? Sí, eu vivo da escrita. Vivo fundamentalmente dos dereitos de autoría. Logo complemento eso con outras cousas, pero sí, considérome unha afortunada. Pero tamén hai que dicir unha cousa. Levo traballando moitísimos anos para que isto sexa posible. Eu, cando tomo a decisión de deixar o despacho onde traballaba como abogada para dedicarme á literatura, asumín un risco. E logo puxen toda a miña vida ao servicio da literatura. Empecé a escribir sen parar, a miña produción é moi elevada, empecé tamén a entrar nos centros de ensino, non eu, senón os meus libros. Nese sentido tamén me considero unha afortunada, porque teño un público que primeiro é un público infantil, pero logo son fieis e me van seguindo ao longo dos anos por iniciativa propia. Ademais, hai nenos e nenas que empezaron a ler os meus libros cando tiñan o mellor 8 ou 9 anos e agora teñen 18 ou 19 e seguen lendo as miñas novelas. Isto é algo que hai que alimentar. Cando te dedicas en exclusiva á literatura, a túa produción ten que ser moi intensa, porque tens que estar fornecendo e nutrindo continuamente o mercado de obras novas. O público demanda novidades e ti tens que ter esa capacidade de ofrecelas. Logo tamén tens que aprender a traballar con certa presión, porque traballamos baixo prazos que hai que cumprir. Mais aínda se tes varias coleccións, como é o meu caso, funcionando de maneira simultánea. E logo hai un risco económico claro que eu asumí no seu momento, porque ser escritora profesional implica, entre outras cousas, ser autónoma. E iso hai que estar disposta a cobrar unhas cantidades as que sexan nos meses onde chegan as liquidacións de dereitos por parte das editoriais, pero logo hai outros meses onde hai que equilibrar esa balanza, porque os ingresos non existen, non é fácil. Eu tamén son autónoma. É que ás veces o visten todo como se ser escritora profesional fose algo que nos caeu do ceo, e hai moitísimas horas de traballo e moito risco detrás disto. Eu creo que hai que estar feita dunha pasta especial, atrévome a dicir iso. Traballache de abogada, entón, exerceches realmente. Sí. Como era aquel mundo? Gustábache? Houve momentos bons. Sí que me gustaba... Claro, son moi lectora e é certo que a linguaxe xurídica non ten nada que ver, ou pouco que ver, coa linguaxe literaria, pero ás veces chegaba un cliente pola porta do despacho e de verdade que contaba unhas historias reais que lle acababan de pasar, por iso viño ao despacho a pedir axuda ou asesoramento, que eu dicía, con este material o que podería sacar eu daqui. Logo nunca o fixen, Teño que recoñecer que nunca usei ningunha información de ningún cliente, porque creo que non sería crible. Esa frase que parece tópica, a realidade supera a ficción, de verdad que o é, pero é ata uns límites que son absolutamente brutais. Introduzo a miña profesión en Infamia, que é a primeira vez, con Infamia é a primeira vez que escribo unha novela onde o dereito estea presente. Fago da man de Emma, que é profesora de Dereito Penal, que foi así como a materia que máis me fascinou nos meus anos de estudante de Dereito. E, bueno, tiña iso pendente, a verdade é que tive que buscar o xeito de como facelo. Apetecíame moito meter o dereito nalgúnha novela, pero non sabía como, e con Infamia atopei a chave.
Unha cousa tamén que me pareceu super interesante desta novela é que trata temas moi interesantes, moi polémicos na sociedade, moi non tabúes, pero bueno, moi crudos, moi duros, pero son a realidade de moitas persoas, e entón a verdade é que por esa parte tamén me gustou moito. Non vos quero dicir de que tratan esos problemas porque senón xa sería decirvos un pouco spoiler, pero sí que eso. É bastante profunda, por decirlo de unha maneira, non? Entramos como nesa profundidade do ser humano, das cousas malas que temos, das cousas malas que facemos, e ao final o facemos ao longo de personaxes que fan cousas malas e que por unha parte os entendemos. E que vos la recomendo mogollón. A min é unha novela que me gustou moito, foi un redescubrimento desta autora que me gustou mogollón. Así que nada, que vos deixo por aquí as miñas redes sociais, que sabedes que son Nubes Baixo Ti tanto para Instagram como para Twitter, e por aí é onde vos aviso de cando hai un novo vídeo e fago algunha cousiña de vez en cando. Deixo por aquí esta boliña para que vos suscribades e por aquí o último vídeo por se non o vistes. Un bico enorme sabor a nube. Cando xogabas con aquelas palabras ao revés, coas letras ao revés, pensaches que podían chegar a ti novas, como que recibías o Premio Nacional de Literatura? De feito, cando recibín o Premio Nacional de Literatura, eu nin sequera sabía que optaba a ese premio e a miña vida cambiou de maneira bastante significativa desde ese momento. Abriume portas a cidades do mundo, sistemas literarios os que nunca pensei que podería chegar a acceder, nunca pensei que ia ter libros traducidos ao búlgaro, ao italiano, ao coreano, ao persa, e iso sucedeu, e sucedeu da man do Premio Nacional, tamén dos Premios Lazarillo, que viñeron despois, tanto coas mulleres planta como coa balada dos unicornios, que tamén foron traducidas a linguas moi bonitas como o romanés ou o búlgaro que acabo de mencionar. Claro, cando empecé a escribir no instituto nin sequera era consciente de que un libro meu puidese rematar nunha librería. Iso é o bonito da literatura, esa capacidade que ten para sorprenderte. A sorpresa do Premio Nacional foi maiúscula porque Escarlatina estaba escrita en galego, nin sequera estaba traducida naquel momento ao castelán, e un día vou conducindo pola avenida Castelao en Vigo e recibo unha chamada dun número moi longo. Ao principio, a verdade é que eu pensaba que un número destes que son de centralitas telefónicas, pensaba que me querían vender algo. Que che querían vender un libro? Que me querían vender un teléfono móvil. Tal unha compañía de telefonía. Entón, que fixen? Non contestei e seguín conducindo. E insistían, ata que finalmente collo a chamada e unha voz masculina moi grave dime desde outro lado: «Es usted Ledicia Costas?» Xen eu, sí, e dime: «Soy el secretario del secretario de Estado». E dixen eu, e eu que fixen para que me chame este señor? Pasa a chamada e aí vai. «Ledicia Costas», por segunda vez, e eu, sí, «soy el secretario de Estado». E digo eu, pero este señor que me quere? La llamo para comunicarle que le acaba de ser concedido el Premio Nacional de Literatura Infantil por su obra Escarlatina, e dixo fatal o título. E eu digolle, pero isto é de verdade? E contéstame el, en serio, así, serio, pero medio en broma: «A usted le parece que yo estoy de cachondeo?» E xa nos deu a risa os dous, e todo o que pasou a partir dese momento, a verdade é que foi como unha especie bola de neve que non parou de medrar e medrar e medrar, desde traducións a outras linguas ata convites a visitar salóns do libro, congresos de cidades diferentes, cidades do mundo. Empecé a publicar con total normalidade en castelán, en galego, castelán, catalán, que iso tamén é difícil, por desgraza. Esa tamén é unha das materias que temos pendentes, conseguir picar esa burbulla
é que as nosas obras, escritas originalmente en galego, cheguen a outros sistemas literarios. Primeiro, os sistemas literarios máis próximos, como o castelán, por suposto, o éuscaro e o catalán. E logo, os sistemas literarios europeos e tamén de fora de Europa. Iso pode suceder? É posible? Claro que sí. O que pasa que faltan medios, faltan apoios decisivos nese sentido, faltan persoas que negocien a venta de dereitos dos nosos libros. Se non existe iso, pois por si só isto non sucede. As traducións non veñen cunha variña máxica, hai que pelexar para que iso pase. Onde se pelexa? Pois nas feiras internacionais, en Frankfurt, en Londres, en Boloña. Temos que ter alguén que se dedique a facer ese traballo. Nos, desde logo, non o podemos facer, porque a nosa tarefa fundamental, a nosa ocupación, é escribir as obras, escribir os libros, e hai outras persoas que teñen que defender para que eses libros pois cheguen a outros sistemas literarios e consigan sair de Galicia. É importante que nos lean noutros lugares, porque senón, ao final, acabamos aquí illados do resto do mundo. Eu fixen esta proba moitas veces, cando me convidan a festivais ou feiras de fora de Galicia, eu pregunto: e coñeces esta autora galega ou coñeces este autor? Rara vez me din que sí. E iso é sintomático de que hai un problema que hai que abordar e hai que solucionar. E aí a administración, eu creo que tamén debería de xogar un papel fundamental. Eso ocurre non só coa literatura, verdade? Ca cultura en xeral no noso país, a música, a pintura, o cine. Como ves a situación do noso país en canto a creatividade, pero tamén en canto ao que dis, non? En promover que a nosa obra, a nosa cultura saia fora, porque somos un país moi pequeno, non? Somos un país inmenso e rico, pero non damos para que o mercado funcione realmente por si solo, non? Temos que sair fora, é o que estás dicindo ti. Como ves o conxunto cultural do noso país? Hai moito talento a todos os niveis, en todas as disciplinas, pero sucede que parece que un talento que está como condenado a quedar en Galicia. Para min é importante conseguir romper ese telón, romper esa burbulla e exportar talento, exportar cultura e exportar riqueza. E no momento que comprendamos iso, creo que poderemos aspirar a moito máis do que aspiramos agora. E poderá ser un motor económico, sen dúbida, tamén a nosa música, a nosa literatura, as nosas artes en xeral, non? Pero, por suposto, a cultura, ás veces parece que é un delito, un pecado, dicir isto, pero, por suposto, que a cultura é un dos motores económicos. Claro que sí, hai que dicilo. Cando eu falo da profesionalización como escritora, tamén estou falando claramente dun tema económico. Ás veces parece que hai que pedir perdón por gañar cartos co meu propio traballo. Teño que pedir perdón por gañar cartos como escritora. Seguro que pasa en todos os eidos, seguro que lle pasa ás persoas que se dedican a pintura ou a danza ou a música. Pero eu creo que hai certos discursos que hai que superar e creo que é dignísimo que vivamos do noso traballo. Faltaría máis. Aquí houve épocas nas que si traducías ao castelán eras un traidor. Sí, claro. A min algunha vez me acusaron de española. De feito, recordo cando me concederon o Premio Nacional, eu non teña ningunha obra traducida ao castelán aínda. E recordo recibir unha chamada dunha xornalista que a primeira pregunta que me fixo foi: e vostede vai aceptar o Premio Nacional? E eu contestei cunha pregunta e dixen: e por que o vou rexeitar? E respondeuche? Non. Non me contestou, non. Supoño que a puxen nun apuro, pero ela tamén
me intentou poñer a min nun apuro. Eu non me avergonzo de ter recibido, sería absurdo. Como me vou avergonzar de que me traduzan? Eu mesma me traduzo ao castelán. Pero se eu quero que me lea canta máis xente mellor. Eu non escribo para que me lean 4 persoas. Se me poden ler 4.000 ou 40.000, mellor. E se me poden ler en cantas máis linguas, pois moito mellor, claro. Como vou querer estar pechada a unha soa lingua, que me parece un concepto reducionista e absurdo. Que ademais é a túa lingua, non? Claro, eu escribo en galego, eu son neofalante, eu fun educada en castelán e empecei no primeiro ano de instituto a escribir en lingua galega por iniciativa propia, porque estaba rodeada, como expliquei antes, no rural de persoas que sí falaban galego, empezaron a chegar ás miñas mans obras escritas en galego. Aí tamén está o papel do profesorado que me pasaba libros en lingua galega e aí descubrín que había un mundo literario que eu descoñecía ata ese instante porque só era obras traducidas ao castelán e dixen eu, caramba, pois vou probar a escribir en galego e desde o momento en que tomo esa decisión xa nunca abandonei o galego. Todo o contrario, é que eu creo que non é necesario renunciar a... Creo non, estou segura, non é necesario renunciar á propia lingua para chegar a outros sistemas literarios. Eu nunca renunciei ao galego e teño obras traducidas a moitas linguas e oxalá veñan moitísimas máis. Que hai que facer renuncias? Sí. Que hai obstáculos? Sí. Pero aquí está a proba de que eses obstáculos tamén se poden superar. Mais premios como o teu abrenlle portas á nosa cultura en xeral, á profesión en particular, fora das nosas fronteiras, non? Eso sempre axuda a coñecer. Se ti estás presente, sempre podes falar da túa cultura e dos teus compañeros e compañeiras, non? Iso é algo que eu fago continuamente. Moitas veces me preguntaron por que sucede en Galicia, como é aquí, como é o noso sistema literario, que autores ou autoras escriben obras de literatura infantil e juvenil, obra considerada narrativa para adultos, que poetas hai en Galicia. Esa é a miña bandeira, a miña lingua e os meus compañeiros e compañeiras de escrita. O futuro da nosa lingua, como ves, Ledicia, o futuro da nosa lingua e as persoas, as posibles futuras neofalantes son as que poden salvar? As linguas nunca teñen culpas, non? Todas as linguas, é que as linguas non teñen ningún problema e as persoas menos. Entón, como ves o traballo que se está a facer dende as institucións, dende a política, dende o social, dende o mundo cultural, que evidentemente é un mundo 99% en galego. Eses nenos e nenas que apenas falan galego, pero que, como ti, poden dar o paso no futuro e ser neofalantes. Que pasa para que se deixe de falar o galego? O que sucede para que se deixe de falar o galego é que os pais, as nais, os avós e as avoas non lles falan en galego os seus fillos, as súas fillas, os seus netos. Isto é así. Se rompe a cadea de transmisión, a lingua non se fala. A situación actual, hai que dicilo claro, é dramática, especialmente nas grandes cidades. É rarísimo chegar a unha escola de Vigo, ou unha escola da Coruña, ou unha escola de Ourense, cidade, e que haxa máis de 2 nenos que sexan quen de falar en galego con corrección. Iso non sucede, sempre hai unha profesora detrás dicindo pero falan en galego. Cústalles un mundo. Cústalles porque viven, a relación que teñen co galego é case como se fose unha lingua estranxeira. Por qué? Porque non o escoitan na casa.
e se non o escoitas na casa, xa escoitando na casa, é dificilísimo que un neno ou unha nena sexa un galego falante puro. Normalmente sucede o contrario. Os pais, as nais, as familias, se lle falan en galego os seus pequenos, tan pronto entran no ensino, xa se transforman en nenos e nenas que falan castelán pola presión do grupo, porque prácticamente todos os estímulos que chegan pois a través da televisión, dos videoxogos, son en castelán. Entón, para min o problema o temos as familias, que somos as que temos esa responsabilidade de facer ese esforzo. Por poñer tamén sobre a mesa o lado positivo das cousas, que creo que neste caso tamén o hai. Hai unha rede de profesorado, por suposto, o sector cultural, que estamos traballando continuamente en positivo para que a lingua galega sexa entendida como un valor, como riqueza, e hai que romper, seguir traballando para romper eses prexuizos que, por desgraza, aínda existen. Eu sí que vexo que nas escolas se fai non en todas, pero na inmensa maioría das escolas galegas, ou toda a escola pública galega, faise un esforzo grande por ter encontros con autoras e autores que escribimos en galego, porque haxa contacto coa música en galego, coa literatura en galego. Iso existe. Ti entras nunha escola e pois hai un mural en galego sobre o tema que sexa, ou teñen unha árbore con obras literarias en galego para que eles e elas recoñezan a estes autores e autoras, que ese traballo faise. Ese esforzo nas escolas sí que se fai. Claro, ao mellor había que duplicar esforzos, e ao mellor este tipo de actividades non tiñan que ser puntuais, debesen ser a norma. Aquí hai varias problemáticas, hai que dar un programa, hai un tempo tasado, os recursos que teñen os profes pois son recursos limitados, pero eu sí observo que ese esforzo sí que se fai. Cal foi o teu libro que tivo máis éxito? Pois eu creo que Escarlatina, non? Sí. Escarlatina. De feito, é moi divertido. A veces chego aos coles e as profes presentanme como Escarlatina. Aquí chegou Escarlatina, non? Chegou Ledicia, pero Escarlatina está aí casi a piques de roubarme a miña personalidade. Falábamos antes do Premio Nacional, pero volvemos a él, vale. Gañalo con unha obra que fala de un tema aparentemente pouco atractivo, non? Sí. A morte. Pero é un tema necesario que tamén hoxe en día, con esa sobreprotección que se ten cos nenos e cas nenas, parece que hai que agochar. Morreu a avó, hai que non o vexa, non? Claro. Cando era un neno, miraba os mortos e non pasaba nada. Dentro do principio, bueno, pasaba un poquinho de medo aquel primeiro ano, pero xa está. Pero claro. xa está. Entón, fálame un pouco deso, fálame da obra e tamén supoño que te alegra que un tema así... Claro. É que eu defendo que o público infantil hai que falarlle dos grandes temas, dos temas importantes. E a morte é un tema moi importante. Cal é a chave? Atopar o rexistro. E o meu rexistro é o humor macabro, que funciona ben. E eles, ademais, son moi receptivos a este tipo de historias do alén mundo, de fantasmas, onde o humor estea moi presente. A morte segue sendo un tema tabú a día de hoxe. Hai moitos nenos e nenas que, cando morre unha persoa querida da súa familia, directamente ou non se lles di, ou se lles di que marchou de vacacións, que está de viaxe, que está enferma, pero ese paso final de dicir, mira, esta persoa marchou ou esta persoa morreu, pois hai unha grande incapacidade para falarlle do tema da morte aos nenos e as nenas. Entón, que sucede? Pois sucede o que é natural,
Por un lado, cando se decatan de que aquela avoa que lle dixeron que marchara de vacacións a un balneario, ou aquela avó que colleu un avión e en teoría marchara a China, pois nin ela estaba no balneario, nin ela estaba en China. E cando se decatan por si mesmas de que, primeiro, a persoa morreu, e segundo, non lles dixeron a verdade, pois o grao de frustración é grande. Eu vivín varias situacións deste tipo porque a raíz de escribir Escarlatina, cociñeira defunta, pois se crean eses momentos íntimos onde me confesan este tipo de cousas. Eu non lles pregunto, pero por si mesmo me din que cando morreu a miña avoa me dixeron que collera un barco e marchara a Australia, e claro, non volvía de Australia e eu non comprendía por qué. E eu, vaya disgusto, non? Sí, pareceume mal. Bueno, contanme ese tipo de detalles que confirman o que eu xa sabía, que a morte segue sendo un tabú e que temos unha incapacidade absoluta as persoas adultas para falarlle disto aos nenos e as nenas. Supoño que por ese afán de sobreprotección, de metelos nunha burbulla e que non saian para que non sufran. O problema é que logo, pois, sufren o dobre, tanto. Nese sentido, eu aprendí que a literatura é unha ferramenta estupenda, desde a cal lle podes falar de calquera cousa que a van entender. E eu non deixo de aprender cos nenos, danme moitísimas leccións. Para min escribir Escarlatina foi un agasallo, e foi un agasallo sobre todo polo que recibo do público infantil, que é moito. Creo que teño alrededor de 22 títulos publicados a día de hoxe, que estarán superados nesa cifra xa o mes vindeiro, que sacarei o número 23. Os grandes temas son a morte, o universo gótico, que é algo que a mí me fascina como lectora, pero é evidente que tamén como autora. A ciencia, que tratei en varios libros, e o mundo dos inventos en concreto, na balada dos unicornios, en Verne e a vida secreta das mulleres planta, por suposto, na señorita Babel, esa inventora británica. A que libros lle teño así como unha querencia especial? Por suposto, a Escarlatina. Eu debolle moitísimo a Escarlatina. Se hoxe son a escritora que son, é grazas a Escarlatina. Pero logo tamén eu diría Verne e a vida secreta das mulleres planta. Foi un libro moi importante na miña vida e que creo que onde se vea o tipo de escritora que eu son. A balada dos unicornios tamén, que é un libro que fusiona a realidade e a ficción e onde a fantasía ten un peso decisivo. Está tamén a estética steampunk, todo as máquinas a vapor, todo o universo dos inventos. Escollería, eu creo que esas tres obras, identifícome moito con elas. Creo que a ledicia escritora máis pura está neses tres libros. Acumulas premios, donde os guardas? Queremos ver a vitrina. Grazas por abrirnos a túa casa, por abrirme a túa casa. Moitas veces teñen dotación económica, outros non. Hai quen di que os premios non son importantes, pero que duda cabe que unha persoa que se dedica a escribir se lle dan un premio e ten cartos, mellor que se lle dan unha estatuiña, porque tamén comedes, non? A xente que crea e escribe, pois come. Non é que os premios fosen importantes na miña carreira, é que foron decisivos. Primeiro por unha cuestión económica, grazas a moitos deses premios que teñen dotación económica e que son premios remunerados, eu puiden continuar dedicándome en exclusiva a escribir sen ter outras ocupacións. Tes un colchón, tes unha marxe, se recibes un premio da cantidade económica que sexa, pois gañas aí espazo e tempo para poder dedicarte en exclusiva a escrita. E logo os premios, de maneira rotunda, abren portas. Sobre todo os premios que conceden, creo que isto se me comprenda ben. Todos os premios son importantes, pero os premios que recibín de ámbito estatal, como os 2 Lazarillos e o Premio Nacional,
Para min foron os premios máis decisivos á hora de abrirme portas. Portas a traducións, porque eses premios teñen un prestixio, o premio Lazarillo, o premio decano da literatura infantil e xuvenil española. Ese libro me abriu portas para ser traducida a outras linguas. E, por suposto, o Premio Nacional de Literatura. Se eu estou traducida ao coreano ou ao romanés, é grazas ao Premio Nacional de Literatura. Primeiro, faz como esa incursión noutros sistemas literarios e logo, unha vez que te coñecen como autora, xa todo funciona de maneira máis natural, pero para abrir esas primeiras portas, pois os premios son un aval moi importante, claro que o son, para min decisivos. Senticheste ben tratada no teu propio país antes deses premios? Hai que ser recoñecida fora para logo empece aquí o recoñecemento, eso funciona así? Iso é moi delicado, Ti traeches moitos premios tamén interesantes no noso país, non? Foches valorada. Sí, eu recibín moitos premios en Galicia, moitos premios, moitos, numerosos. Cando empecei a ser recoñecida fora, tanto a nivel de vendas como con outros galardóns que me concedían fora de Galicia, deixei de recibir premios en Galicia. Isto sí que se produciu. Supoño que é algo natural tamén. Non poden levar sempre as mesmas persoas os mesmos premios. Aí creo que, nese sentido, hai que ser coherentes. Eu síntome moi querida en Galicia, sobre todo polo público, tamén polas miñas compañeras de profesión, pero especialmente polo público. Teño un público fiel que me acompaña desde primaria hasta que son persoas adultas e que premio, que mellor premio que ese vou querer eu, ter un público que lee os meus libros e que me regala momentos maravillosos. Teño que decir unha cousa, eres a primeira persoa que me comenta ese detalle. E mira que xa me chamaron outras persoas por teléfono e non me comentaron o dato de que só fixes a negra. A mí me parece moi importante. Sí, pois ela foi o primeiro que dixo. Ademais me dixo, e por que Sofía é negra e non a é branca, si son irmás? Pero poden ser irmás perfectamente, non? Pois aí está, aí está. Non digo que non, só que... Claro, pero está moi ben a pregunta. Claro. Eu creo que ser escritora inevitablemente vai unido a ter unha capacidade especial de observación. Eu son unha persoa observadora, pero que escritor ou escritora non o é. Ao mesmo tempo tamén son unha persoa moi despistada, moi distraída, moi caótica. Creo que para o único na vida que consigo ser disciplinada é para dedicarlle esas horas ao día á actividade da escrita. Eu sei que necesito sentar diante do ordenador ese número de horas para sacar un proxecto adiante, unha novela adiante. En ese sentido, sí que o cumpro. Consideras que os teus dereitos como autora están ben pagados? A calquera autor ou autora que lle preguntes, sempre che vai dicir que a porcentaxe que nos levamos de dereitos de autoría é mínima, porque levamos o anaco máis pequeno. O certo é que sen nós non existirían os libros, non existirían as historias, e os dereitos sempre roldan entre un 8%, un 10%, ás veces un pouquiño máis, depende tamén da capacidade que teñas para negociar ti mesma ou se hai alguén que negocia por ti. Eu traballo cunha axencia literaria que negocia as miñas condicións coas editoriais e a verdade é que desde que me xestionan todas estas cousas vivo bastante máis tranquila, porque se fose pouco escribir libros, impartir charlas, conferencias, entrevistas, tamén o feito de ter que negociar as condicións contractuais coas editoriais é algo que creo que ás veces resulta esgotador.
Ti conseguiches centrarte entón na túa parte creativa, non? E hai outras persoas. Exacto. Eso tamén é moi importante, non? Sí, para min era importante quitarme do peso burocrático. Chegou un momento tamén no que o volume de contratos era tal que eu xa me vía incapaz de xestionalos. Cando empecé a ter varias traduccións a outras linguas, había cousas de detalle que negociar, e entón aí tomei a decisión de empezar a traballar cunha axencia literaria, sobre todo para poder centrarme en escribir e quitarme todo ese groso, toda esa burocracia que moitas veces me impedía concentrarme no que realmente importa, que é a escrita literaria. Entón, desde ese momento vivo bastante, desde que tomei esa decisión, recoñezo que vivo máis liberada. É xusto o que cobramos? Eu creo que non, que non é xusto, e supoño que conseguiremos gañar dereitos e rabuñar aí algo nas porcentaxes a medida, quero pensar, a medida que vayan pasando os anos. Espero que así sexa. As editoras e as librerías non pensarán o mesmo, verdade? Tamén hai que poñerse en todas as partes. Ser unha editorial implica asumir un risco moi elevado, e hai como moitos axentes que se reparten esta torta. Están as distribuidoras, as librarías, as editoriais, as imprentas, nós, as persoas que escribimos os libros, as persoas que ilustran os libros. Entón, claro, é unha torta para moitos comensais e non sempre o reparto é todo xusto que debería de ser, as cousas como son. O importante é que os libros cheguen ás librarías. É certo que se edita moito, pero eu pregunto, cantos deses libros que se editan chegan ás librerías? Se non temos esa presenza, se non estamos nas librarías, que é o territorio natural dos libros, eses libros non existen. Nós, como autoras, tampouco existimos. Edítase moito? Sí. En Galicia publicanse libros, bastantes libros, ás veces eu teño a sensación de que están saindo continuamente unhas novidades que parece que comen a outras, pero que iso onde non sucede? No mercado español sucede aínda con maior ferocidade. Probablemente no mercado francés sucede aínda con maior ferocidade. É un pouco o espello do capitalismo e tamén da lei da oferta e da demanda. Saen libros publicados, moitos libros publicados, porque o público está demandando novidades continuamente. Eu tamén nese sentido considero que teño bastante fortuna, porque libros meus de hai 20 anos, 15 anos, 10 anos, seguen reimprimíndose continuamente, é unha roda que non para de xirar. Vou contar unha anécdota, un feito, que é que Infamia, que é unha novela que saiu publicada xusto, cúmprense agora 2 anos, acabamos de sacar 2 reimpresións nos últimos 2 meses e medio, que é un libro que segue en circulación e poderías pensar, pero ten 2 anos, xa está obsoleto, porque parece que os libros caducan os 3 meses. Fíxate que eu nese sentido me considero unha privilexiada, creo que teño moita sorte. Por que? Pois non teño a resposta. Eu son Clara. Eu Ana. Eu son Olga. Estamos aquí na Biblioteca do Castrillón Para falarmos de Escarlatina, cociñera defunta, escrita por Ledicia Costas. Este libro trata de Román, un neno que cumpre nos Días dos Mortos, que os seus pais, por agasallo do seu cumpleaños, regalanlle un curso de cociña que resulta ser a mestra do curso de cociña unha morta. A min gustoume o libro porque é moi divertido e fantástico.
A min gustoume porque trae receitas moi orixinais e é moi divertido. No meu caso, e creo que no caso de todas as autoras e autores, as vendas en papel superan con creces as vendas en formato digital. De feito, a porcentaxe de libros en formato digital que vendemos é mínima, é ridícula, atrévome a dicir. Creo que hai moita xente que apoia as librerías e que ten esa conciencia de coñece o seu libreiro ou libreira de cabeceira. Creo que isto se dá en numerosísimos casos, e outras persoas que por comodidade efectivamente pois compran mediante Amazon. Non sei cales son as cifras, non sei se quero sabelas tampouco. Como ves o mundo cara ao que camiñamos, non? Ese mundo de redes sociales que se esquecen da verdadeira rede social, que é o cara a cara, e este mundo capitalista no que a comodidade que nos parece a nós hoxe é a desaparición de un mundo que nos estamos ventilando, non? Con estes novos hábitos. Si é certo que teño a sensación de que a golpe de clic podemos telo todo. Eu merco hoxe algo a través de internet e mañá pola mañá están chamando o timbre da miña casa e xa o teño aquí. Claro, iso é cómodo, é unha realidade. Iso desconéctame do mundo? Si, esa tamén é outra realidade. Iso fai que eu perda contacto humano con persoas que necesitan que eu lles merque para subsistir e para seguir sobrevivindo? Si, tamén é certo. Nese sentido, creo que hai moita xente que está tomando conciencia. Eu iso vexo. Logo hai moitísima outra xente que non, que prefire o clic e que chamen o timbre. Como vai ser isto no futuro? Eu hai 5 anos non imaginaba que a golpe de clic puidese ter unha persoa maña chamando o timbre. Entón, a verdade é que me dá un pouco de vertixe pensar que vai pasar de aquí a 5 anos, como vai ser, ata que punto imos estar desconectadas do mundo de verdade, do mundo real. Ás veces penso e digo, que pensarían os nosos bisavós se os pos a día de hoxe nun monte galego ou nunha casa galega, nun piso como este, no que vivo eu, e lles explicas como funciona o mundo, eu creo que romperían a chorar. Teño esa sensación, me dá moita pena pensalo. Somos víctimas do capitalismo, pero a algún xeito tamén temos grande responsabilidade. Creo que somos verdugos, e nunha parte non podemos fuxir diso, porque estamos dentro dunha roda que é imparable. Pero tamén podemos poñer os nosos límites en pequenos xestos, en pequenas cousas, mercándolle os libros o libreiro, a libreira do teu barrio, indo a aquel ultramarinos en lugar de facer o mellor a compra de outra maneira, non sei. Creo que aínda hai cousas que podemos facer, pequenos xestos que poden contribuir a que isto sexa menos feroz. Inténtalo. Sí. Compras na tenda, compras os alimentos na pequena tenda, aínda quedan aquí no teu entorno esas tendas? Sí que o intento. Non sempre, tamén o recoñezo, porque ás veces por unha cuestión de tempo, de comodidade, pois tamén callo en certas cuestións, pero sí que fago ese esforzo, e a moitos niveis. Fago esforzo por reciclar o vidro, por reciclar o cartón, os residuos orgánicos, fago o esforzo de ir ás librerías, de ir a esta froitería que aquí, que tamén sei que venden algún produto máis que a mí me interesa e me gusta ademais falar coa fruteira e que me recomende e que me diga e intercambiamos. A min iso gústame e non quero que se perda, ademais. Fago ese esforzo. Ás veces non é un esforzo, a veces é que me pide o corpo, vou facerlle unha visita á fruteira que está aí, a ver que ten hoxe para min. Iso é bonito tamén. Eu vou aos institutos a falar dese libro, por iso chegar aquí e saber que estades traballando
Co libro de Verne, para min é unha alegría moi grande. Por que collemos o de Jules Verne? Que nos explica? Porque estamos este año trabajando con Julio Verne. Claro, que eu subía hoxe as escaleiras para vir aquí a Biblio e cando vin que estaba ali Verne, dixen eu, anda, pero se eu veño aquí a falar de escarlatina e atopo aquí a Verne, que está pasando? Temos ese proxecto que pon aí, e como acaba en Costas, e tienes Ledicia Costas, pois bueno, asociamos. Bueno, isto é alucinante, encántame, efectivamente, non pensara o de Ledicia Costas, pero sí, está moi ben pensado. En apenas unhas semanas saco a terceira entrega dos Mini Mortos que se titula Escola de Salvaxes e contra final de ano terei outro título titulado Golpes de Luz, que é unha novela para persoas adultas que acabo de rematar aí cousa dunha semana, que é no que estiven traballando nos últimos meses. Desde o mes de setembro ata o mes de maio estiven traballando en Golpes de Luz e xa está lista. De que van eses dos libros, brevemente? Os Mini Mortos é unha saga que conta as aventuras duns nenos que habitan nun lugar chamado Outro Barrio e ali pasan cousas moi locas, moi disparatadas, tolísimas, moi divertidas tamén. Son libros con moitísimo humor que contan basicamente as aventuras de Penoso, de Petunio, de Achús, de Malla, de Dinamito, esta tropa de nenos e nenas que están ali noutro barrio agardando o que seus pais vayan recollelos, cousa que non sucede. Pero non o viven con drama, víveno con humor e con diversión. E Golpes de Luz é a miña última novela para persoas adultas. É unha trama familiar, é unha novela escrita a tres voces, tres primeiras persoas que en algún momento se desdobran e chegan a ser 4, voces moi diferentes, unha avoa, unha nai e un neno de 10 anos que van relatando as cousas que lle suceden e sobre todo un tema central que é a desaparición do avó. Aí xa máis de 30 anos que desapareceu e todo ese é o segredo, non? Descubrir que sucedeu con ese avó e, bueno, e todo o que vai sucedendo polo medio que non é pouca cousa. Mirou cara ao ceo a través do parabrisas na procura da materialización desa esperanza. Gris ata as entrañas. A chuvia é tan anárquica como o amor, bisbou algo defraudada. A estrada atravesaba un monte mesto e fermoso como as cousas incorruptas. A un lado e outro as árbores semellaban criaturas extrañas e desproporcionadas. Sacudían as súas extremidades con torpeza polo impulso do vento. O movimento dislocado das polas fixo a viaxar a un episodio da infancia. Lembrou aquel espantallo que ela e máis a súa irmá Mariña fabricaran con pezas de roupa de cando a súa nai era nova. Fora un verán especialmente caloroso, case abrasador. Había moito tempo diso, quizáis 23 ou 24 anos. Non sabería precisar. O que si recordaba, con toda claridade... Deixaches de arrancarlle cables ás bonecas e de ir aos cementerios? Non deixei de ir aos cementerios, deixei de ir a cementerios do mundo porque non se pode viaxar, pero o ano que vindeiro espero xa poder seguir alimentando esa colección de fotos en cementerios do mundo, que é algo que me gusta moitísimo facer. Deixei de arrancarlle cables ás bonecas porque xa non teño bonecas mecánicas, pero teño que dicir que sigo coleccionando miniaturas, bonecas de todo tipo. Esa esencia nin a perdín, nin creo xa que a vai a perder porque forma parte de min e é algo que me vai a acompañar para toda a vida. O dos cemiterios empezou da man do meu avó, que daquela sí que a mí me falaron da morte e a miña relación cos cemiterios era absolutamente natural. Os sábados era o día de ir ao cemiterio, entón o meu avó dicíame, Ledi, imos ao cemiterio, pois vamos. Mentres el limpaba os cristais dos nichos e cambiaba as flores que estaban murchas por outras frescas, pois eu estaba entre os corredores, polos nichos, nas tumbas, buscando nomes divertidos. Eu vía aquela papeleira chea de flores frescas e eu dicía, non podemos levarlle a mamá un ramo destas rosas que están... E el mirábame con cara de espanto, dicindo, pero como imos levar esas flores? E eu ata ben entrada en anos non entendín por que se aquelas flores estaban en tan bo estado, por que non as podo levar para casa co que me gustan as flores a min e co que lle gustan a mamá. Creo que
aí foi onde tivo lugar ese caldo de cultivo da escritora fascinada polo mundo gótico, polo alén, pola morte, polas criaturas nocturnas, etc. etc.